E Rubén? De Burela. De Burela. Que estuveron aí os reis. Correcto. Bichos. Bueno, vinos. De feito, eu tiño un restaurante xusto en fronte á Praza do Concello. Ajá. E foron comer ali ou que? Non tiven esa sorte, ou mala sorte, que a mellor se iba sin pagar. Home, non creo, Non creo. Non creo. No, os reis marchan sin pagar seguro. Pagará alguén. Bueno, paga. Que eles non pagan, se che digo eu. E como foi a cousa? A cosa, a verdade, a experiencia estuvo moi ben. A ver, en primeiro lugar, independentemente de que sexas monárquico ou non monárquico, que teñas a favor ou non en temas políticos, eu creo que é moi bon para un pouco como a Burela, pois que a repercusión que tivo hoxe a visita dos Reyes, pois a magnitude é bestial. Sí. E aparte estuveron moi cercanos. Eu vi incluso, creo que se chama Zan, este rapaz que é o presidente do Comité de Empresa de Alcoa, que lle entregou unha carta dos traballadores de Alcoa, e o rei colleuna, falou con él ali, dixo que intentaría axudar. O sea, que estuveron moi... Sí, que estiveron moi cercanos con todo o mundo. Primeiro foron ao que era a visita do barco museo, máis a cofradía de pescadores. Sí. E despois subiron ata a Praza do Concello, bueno, todo o séquito, evidentemente, protocolo de seguridade e demais. Bastantes coches, sí. Recibironos aquí na Praza do Concello, con todas as autoridades, había moitísima xente. Parecía a Roberto que coñece as festas de Burela, parecía o sábado das compras das festas patronais. É que vexo os coches salindo do campo do fútbol porque aterrizou o helicóptero aí, ou que? Correcto, sí, aterrizou no estadio da Marosa. Que maravilla ter un helicóptero, é unha maravilla, porque no helicóptero vas, eso é, queres facer un recao, vas no helicóptero, volves, eso é unha maravilla. Hai que ser rei para iso. Eso é unha maravilla. Claro, tamén recibiron a visita das xogadoras do Burela. Sí, do Pescado Rubén, precisamente. Efectivamente, señor, que recordamos que levaron moitísimas veces a Copa de Raíña. Rubén, non sei se falastes con eles, tivestes a ocasión de falar con eles? Non tive ocasión de falar con eles porque eu estaba traballando, pero, bueno, sí que é certo que de feito falei coa alcaldesa como que rematou a visita, bueno, ela mesma me corroborou o que viña aquí Roberto, non? Que eran unhas persoas moi cercanas que se preocupaban moito por o que dicía, por todo o que conleva o tema da pesca, que todo o mundo é consciente de que vai a menos, non? Bueno, pois, a verdade que estuveron moi preocupados e deron esa sensación. Todo o mundo quedou moi contento coa visita dos Reis. Oxe, Rubén, oxe sí que te vexe que ganar cartos na terraza, Pois mira, hoxe precisamente, Roberto, a terraza exterior non puiden poñer por o protocolo de seguridade. Ostras, fastidiaronte. Sí, bueno, fastidiaronme por ano. Houve moita xente igual no interior e houve moita xente. Mais que se non houve sentido, houvería menos. Era a primeira vez que vías os Reis? Non, xa os vira outra vez en Madrid. Claro, que te iba a preguntar que te chamou máis a atención do rei ou da raíña. Da raíña, chamou a atención, quizás, vina moi delgadiña. Moi delgadiña, sí. Facía falta comer botar aquí un curelo pola manilla para comer ben. Eso sin vela nunca sabemos lo que está moi delgado, porque na televisión sempre salimos máis grandes. Sempre salimos máis grandes do que somos. Sí, eso é certo, sí. E xa marcharon? Marcharon, sí, bueno, de feito, según o que estaba previsto, a visita iban chegar ao Concello sobre as 13:30 e ao final demorouse como media hora, chegou un poquinho máis tarde. Entón, claro, todo conlevou a que se demorara, pois, todo de media hora máis. Entón, rematou sobre as 3 menos cuarto ou así, e montaron no coche e, bueno, marcharon. Despedironse de toda a xente que estaba esperando por eles e marcharon. Bueno, son imaxes simbólicas de outra maneira, verdad, Sauro? Estar nunha lonxa como a de Burela, aí estamos vendo a imaxe, nunha lonxa das máis importantes de España, seguramente estar aí, pois, xa o xesto de estar, é verdade, é moito, pero Rubén, teño que dicirche que esa propaganda de Burela non hai carto que o pague, digocho por experiencia en Sanxenxo, mañán enches. Completamente de acordo, estou completamente de acordo, é bom para todos. E bueno, sobre todo que hayan vido a un sector primario tan necesitado neste momento como é a pesca. Exactamente. Tratábase precisamente de visibilizar iso, non? Pois, Rubén, moitísimas grazas por chamar e contarnos pois como recibiches e como recibiu Burela a visita dos Reis. Pois nada, grazas a vos e ata outra. Chao, gracias, Rubén. Aparte, o rei ten carné de helicóptero. Pode levarlo, espectacular. Sí? Chaval, está moi preparado. Igual, el conduce. Ten carné de avión, de helicóptero. Non sabía. A veces leva el... Carné de avión e haberá carné de helicóptero. Leva el helicóptero. O básico de helicóptero ten para andar por aí. Está preparado. Sí. Se alguén máis estivo co Reis en Burela ou atendeu a súa visita, pois, por favor, que nos chame. Moitísimas grazas, Ricardo. Moitísimas grazas, Sauro. Moitas gracias. Nos continuamos.